Aquelas facías festas, e ao pouco tempo xa ibas á casa das mozas, non? E xa, eu recordo que a segunda moza, a primeira non, a segunda moza que tuve, o primeiro día que fui con ela, xa o pai xa me mandou subir para arriba, para a casa, non? Te digo, vestir xa non digamos, vestir íbase moitas veces en pantalón corto e outras veces con el remendado. Eu que lle dicía, Marixiña, de cada vez estar mellor, dicía, así, cousas así, non? Entón empeza, cala Manuel, que isto non é así como vos pensades e tal. E dixe, entón me tires un pouco de mano, tal. Entón, eles dicían, mira, que veu papá por aí, senón... E non sei, apertábamos porque para algo íbamos, non? Que non era outra cousa. Entón, as chavalas decíanlle, moitas veces, mira, o domingo vamos ir ao baile a tal sitio. Se non vai papá, eu non podo ir, e tal. Coño, pero vente sola que non nos perdemos e tal, pero non deixaban, non había forma, non había forma, había algunhas máis frágiles e outras non, pero bueno, pero eu pasaba de maravilla, eu nas festas, incluso nesa tal festa da Rocha, acostumbrábase moito levar a cena, para cenar ali, porque había unha esplanada moi grande ao lado do río Miño, e acostumbrábase a levar as cenas, non? E nós, como éramos tan gamberros daquela, e ainda somos sendo hoxe, pero bueno, levaban a comida e deixaban nun carro que lle chamaban, onde había puesto de viño e iso, non deixaban ali, e nós entón vigilábamos. E cando ao pouco tempo de marchar elas, as persoas íamos ali, oi, mira, bota a miña cena para lá que está aquí, e comían a cena dos outros. Os outros, cando íbamos a buscarla, xa non encontraban cena nin carajos.